Copito Felpude, está dedicado a un cadeliño. El tiña gatos, sempre quiso ter un can, e atopou un que ademais lle saiu ben porque tiña un bichón maltés, unha raza cara porque costaba o can 700 euros e era algún amaño fixo porque lle quedou en 300. O caso que ademais non lle saiu mal porque mentres que o gato, que debería estar acostumbrado, escapa cando José Manuel toca, pois o can non quedaría escoitando con ele. José Manuel Mojón Pérez de Ourense.